justamente salientar durante este ano, non só a entrada no Consello Político de Impacto en Área, senón a elección unánime como presidente desta Asociación Europea de Gobernos Provinciais. O fronte da cal, conseguimos, sin dúbida, a mellor noticia dos, desde a asistencia da Unión Europea para as provincias, que o acordo para que no próximo marco financiero plurianual as provincias sexamos non só xestoras de fondos comunitarios, sino destinatarios directos. Estamos a falar en termos, por exemplo, un exemplo de reto demográfico de cantidades para as provincias europeas que non van a ser inferiores aos 13.000 millóns de euros. ¿No? Reto demográfico que evidentemente nos preocupa de que fomos quen situar na xenda política. Estamos a falar tamén da vicepresidencia da CEPLI, a CEPLI, a Confederación Europea de Poderes Locais Intermedios, son o único representante español, a 1.167 provincias de Europa, e en ese traballo en rede, en ese lobby que fomos capaces de facer no Comité das Rexións, Partenaria, CEPLI, pois se conseguiu esta magnífica noticia, que sin dúbida é unha das que me sinto máis orgullosa da miña participación na política, por conquerir un éxito tan importante como o protagonismo das provincias, dos territorios, porque estamos a falar de achegamento dos cidadanes,